Teseo e a outra sobre a morte de Sócrates. Estas dúas representacións a preparamos no Departamento de Grego cos alumnos de bacharelato, de primeiro e segundo de BAC. As dúas representacións van ir acompañadas de imaxes artísticas, imaxes sacadas na maioría de arte, e que van máis ou menos reflexando o que di o texto, para que aquel que se perda un poquinho coas frases, que son o vocabulario un pouco a veces culto, pode ir seguindo a trama polas imaxes. De todas formas, son aventuras moi coñecidas, cíclopes, sereas, etc. Todos escoitamos falar disto. En a morte de Sócrates, o mesmo. Vale? Na morte de Sócrates, tedes imaxes e, ademais, hai unha pequena escenificación, entón, eu penso que se vai entender ben. Ben, empezamos xa, entón, con unha actuación dun dos alumnos de segundo de BAC de latín, Pablo, que nos vai tocar una composición que no siendo griega, bueno, es así clásica y muy bonita, ¿vale? Escoltamos a Pablo. Que consegue superar toda clase de perigos con tal de lograr o seu fin. De feito, Homero chámalle o urdidor de enganos, o de multiforme ingenio, Polítropos. Epítetos que o definen con claridade. É na Odisea de Homero onde se narran as peripecias de Odiseo no regreso a súa patria, a illa de Ítaca, despois de 10 anos de guerra en Troia. En Ítaca esperanlle a súa muller Penélope e o fillo de ambos, Telémaco. Este regreso durará outros 10 anos por mor da vinganza de Poseidón, mas estará cheo de aventuras tan maravillosas que acabarán por convencer o poema da Odisea nun dos mellores relatos de aventuras de todos os tempos, así como a palabra Odisea é sinónimo de aventura. E ao seu protagonista, Ulises, nun símbolo universal. Pois ben, quero presentarvos as persoas que vos van narrar estas aventuras. Os narradores van ser Ana e Daniel. Ulises será Alga. O cíclope Polifemo será Iris. Aquiles será encarnado por Andrea. Asterea será Vigas.
Luna y Arantxa. Poetismo será Alicia. A presentadora que nos fala, Elena. Pero vayamos a narración. Así comienza. Polítropon jos mala pola. Fálame, musa, do varón arteiro, que despois de destruir a sagrada cidade de Troya, andou errante longo tempo, viu tantas poboacións e coñeceu os costumes de moitos homes, o que padeceu no seu ánimo tantos traballos na súa navegación polo ponto, en canto procuraba salvar a súa vida e a volta á patria cos seus compañeros. Hoxe traemosvos aquí as aventuras deste varón de multiforme inxenio. Atrás deixamos en Ítaca os pretendentes, acosando a Penélope para que escolla marido. E a Penélope, coa súa artimaña de ser de día e deste ser pola noite para retrasar esa decisión. Tamén deixamos atrás a Telema, o fillo de Penélope e Ulises, navegando en busca de novas do seu pai. Deixamos atrás todos estes episodios para centrarnos en Ulises. Este, tras pasar 7 anos retido pola ninfa Calipso na illa Ollilla, consegue unha balsa e chega ao país dos Feacios. Alí é acollido hospitalariamente, primeiro por Nausica e logo polos pais dela, os reis Alcino e Arete. No transcurso dun banquete celebrado na súa honra, o héroe preséntase con estas palabras ante os Feacios. Odiseo Lartíada, ben coñecido de todos os homes polas miñas astucias de toda clase, e a miña gloria chega a Teoceo. Habito en Ítaca, que se ve de lonxe, unha illa rochosa, máis boa criadora de mozos, e eu non podo achar cousa que sexa máis doce que a miña patria. Conta aos beacios as súas aventuras cunha especie de plasma. Odiseo comeza a narración no momento en que él e os seus homens parten de Ilión e, tras fuxir dos ícones, chegan ao país dos lotófagos, comedores de loto. Os lotófagos veron a comer loto de gusto dos meus homens, e cantos probaron este froito, doce como mel, xa non querían regresar. Antes, desexaban permanecer cos lotófagos, comendo loto, se lembrase do regreso á paz. Odiseo non ten máis remedio que obligaros a embarcar pola forza. A continuación, contará a aventura dos cíclopes, que un sitúan na illa de Sicilia e outros en Cumas. A continuación, chegamos ás terras dos cíclopes, soberbios e sen lei, que nin plantan árbores, nin labran os campos, senón que todo lles nace sen semente sen arada, e fallelo medrar a chuvia enviada por Zeus. Non teñen ágoras nin leis, senón que viven nos cumios de altos montes, dentro de escavadas grutas. Nunha desas grutas moraba un varón xigantesco, solitario, que entendían apacentar rabaños lonxe dos demais homes, sen tratarse sen ninguén. Entran na caverna, onde habita o cíclope Politeno, pastor de ovellas, que ao chegar devora a varios dos homens e mantén os demais pesados na gruta, mentre sae co seu gando. Ocorre se lle Odiseo embriagar ao cíclope, e cando xa se atopa algo bébedo, dille a Ulises: Dame de bogrado máis viño, e dime así o teu nome. Cíclope, preguntas cal é o meu nome e voucho dicir. Meu nome é Ninguén, e Ninguén chámame miña nai, meu pai e os meus compañeiros. Pois a Ninguén comerei mo derradeiro, despois de seus compañeiros. Tal será o don hospitalario que sufre. A continuación, o cíclope queda dormido. Mais, como non o poden matar, porque o necesitan para separar a enorme rocha que tapa a entrada da cova,
colle unha estaca de oliveira, e cravan ya no seu único ollo. O cíclope, que ahora está cego, intenta inútilmente recibir a axuda dos outros cíclopes da illa, pois, as preguntas destes, Polifemo responde que ninguén o atacou. O día seguinte, conseguen sair da cova desta maneira. Había os carneiros ben alimentados, fermosos, grandes e espesa e escura lá. Ateinos de tres en tres, entrelazando vimbios daqueles sobre os que dormía monstruoso e injusto cíclope. E así, o centro levaba un home, e os outros dous ían a entrambos lados para que salvasen os meus compañeiros. Tres carneiros levaban, pois, a cada home. Mas eu, vendo que había outro carneiro que sobresaía entre todos, collino e agarreime con ambas mans abundantísima lá. Cando se descubriu a filla da mañá, a furora de rosáceos dedos, Polifemo deixou sair as ovellas a pacer, palpando o lombo a todas as reses que estaban de pé. Mas non advertiu que os meus compañeiros ían atados aos peitos dos animais. Este episodio atraerá sobre Odiseo a cólera de Poseidón, pai do cíclope, que a partir de agora lle vai facer a navegación aínda máis difícil. A continuación, chegan a illa onde habita o señor dos ventos Eolo, que entrega a Odiseo un odre de Pelteboi no que están encerrados todos os ventos contrarios, agas o Céfiro, que debe conducirlo directamente a Ítaca, advertíndolle que non o abra hasta chegar a Porto. Mas cando xa avistan a illa, os compañeiros de Ulises, sospeitando que os engana e creendo que destruíu un tesouro, abren o odre mentre o héroe dorme. Así os ventos escapan e desencadean unha tempestade que os leva de novo a Eolia, porén, esta vez, Eolo nega se axudar. Tras a aventura cos letrigóns, ancoran nunha cala da illa de Ea, onde reina a feiticeira Circe, que convirte en porcos a varios dos compañeiros, pero cando Circe toca con súa varinha Ulises, este permanece inmune ao feitizo, gracias a unha planta máxica, Mori, que lle proporcionará o deus Hermes e obliga a Circe a devolver aos compañeiros o seu aspecto humano. Oh, Circe, que home quereríais para comida e bebida antes de liberar aos compañeiros e contemplalos cos seus propios ollos? Así dixe. Circe saíu do palacio cunha vara na man, abriu as portas do cortello e sacou os meus compañeiros coa figura de porcos de 9 anos. Untounos cunha nova droga e axiña caeron dos membros as cerdas que antes lles fixo medrar a perniciosa droga, suministrada pola veneranda Circe. E os meus amigos volveron a ser homes de novo, máis fortes aínda e máis fermosos e altos. Porén, Odiseo permanece junto a Circe 1 ano e ten con ela un fillo chamado Telégono. Transcorrido ese tempo, Ulises pensa xa en regresar. Circe acceda que se vaya, mas antes Ulises deberá baixar o Hades a consultar a sombra do adiviño Tiresias sobre o seu regreso a Ida. O adiviño predille que o camiño de regreso estará cheo de novos perigos, advertíndolle que non toque as vacas de él, que chegará súa Ítaca e terá que matar os pretendentes. No Hades encontra a moitos coñecidos, que xa morreran, entre eles Aquiles. Oh Aquiles, fillo de Peleo, ti és o máis feliz de todos os homes que naceron e nacerán, posto que antes, cando vivías, os aqueos honrábamoste como a un deus, e agora, estando aquí, imperas poderosamente sobre os defuntos. Polo tanto, oh Aquiles, non debes entristecerte por estar morto. Non intentes consolarme da morte, esclarecido Odiseo. Preferiría ser labrador e servir a un home indixente que tivese pouco caudal para se manter a reinar sobre todos os mortos. Xa, de volta no Hades, parten de novo e chegan á illa do Mediterráneo, na que habitan as sereas. Alí, seguindo os consellos de Circe, os homes tapan as orellas con tela e Odiseo faise atar ao mastro da nave para poder escoitalas e non sucumbir ao seu doce irresistible canto. Ordena, ademais, que non o desaten,
por moi insistentes que sexan os seus rocos. Sentiu ganas de escoitalas. Movín as sellas, mandando os meus compañeros que me desataste. Mas non me fixeron caso e seguiron remando. Dous deles erguéronse e atáronme con novos lazos que me suxeitaban con máis forza. Desta maneira conseguen fuxir as sellas e seguir a viaxe. Chegan despois o estreito de Messina, no que habitan dous monstros a cada lado. Nun lado está Caribdis, monstro non personificado que habita nunha rocha. Tres veces ao día aspira as aguas do mar, e outras tres expulsa pola súa boca xigantesca, tragando á vez todo o que hai arredor. En fronte, nun escuro antro, habita Esila, que puso un corpo de muller na súa parte superior, pero nacen lle das inguas seis cans, con dos espantosos pés, seis lomos pescosos e seis horribles cabezas con outras tantas bocas. Cada boca contén tres ringleiras de dentes, cos que mata e devora os navegantes. Odiseo escolle a Escila. Escila colleva con cada embarcación aos seis compañeros que máis sobresaían pola súa forza. Cando quixen volver os ollos, vin noar os pés e as mans daqueles que eran arrebatados e que me chamaban co corazón afligido. Da mesma maneira que un pescador cando bota desde un promontorio o cebo aos peixes cunha caña e, así que coi un peixe, o saca palpitante, así tamén estaban os meus compañeiros, palpitantes. Eran levados a rochas. E ali, na entrada da cova, eran devorados por Escila, mentres berraban e me tendían os brazos nunha loita terrible. Desta maneira, Odiseo só perde seis homes e consegue escapar de Caribdis. Arriban a illa de Trianca, onde paquecen as vacas de Helio. Os homens infrixen a prohibición e comen algúns animais sagrados. Helio queixase ante Zeus e este, no medio dunha terrible tempestade, destroza o navío cun raio. Só logra salvarse Odiseo, agarrándose a unha deles. Tras nove días a deriva aferrado mastro, chega só a illa Ogilla, onde habita a ninfa Calipso. Esta, namorada do herói, retén o seu carón durante sete anos. Porén, malhelle ofrecer a inmortalidade e a eterna xuventude, non pode facer desaparecer do herói o desexo de volver a Ítaca e finalmente permite a construción dun navío. Xa, no país dos Beacios, o rei Alcino, conmovido polo relato das aventuras do Odiseo, facilítalle unha nave para regresar a Ítaca.